A mí parece moi ben a xente que ven así de paseo, non? Sí. Pero isto parece que era unha cousa guiada. Bueno, eu son Antón Malde, son arqueólogo. Gracias porque viñerades e viñestes a facer un roteiro onde unha das cuestións prioritarias este lugar que se chama Pena Furada. E chamase Pena Furada, entre outras, porque hai sitios que están perfurados, non? Están tallados. Isto que vedes aquí, que algún señor pues, lle parecía un castro, cousa que non é, pero que sí ten relación, é un santuario da Idade do Ferro, da Segunda Idade do Ferro. O sea, que estamos falando prácticamente entre o século III e o cambio de era aproximadamente, non? Inda que logo pues, tivo máis uso. Ben, o roteiro que vos propoñemos hoxe empeza aquí, vendo isto, vámoslo ver con calmiña, é algo realmente moi, moi interesante, logo veredes, e a continuación vamos baixar e vamos facer unha camiñada polo río Mendo, que está xusto aquí abaixo. A finais dos anos 80, descubrimos neste outeiro, que estaba totalmente tupido de vegetación, a unha figura antropomorfa, o sea, dunha persona, que tiña pues, o sexo femenino moi remarcado, ¿no? O sea, tiña unha cachovulva enorme. Ben, isto era moi, moi chamativo porque non existía ningún tipo de imaxe parecida que se coñecera pues, naquel momento en Galiza. Publicouse no ano 93 e aí quedou. As cousas raras, ás veces, se ten tanto medo que prefírese non ter en consideración. Un tremendo error, polo que depois ides ver. Pasados 20 anos, ni máis ni menos, cando a sociedade tamén pues, está un pouco máis madura en certos temas, pues, no que pues, o respeto do patrimonio, no que son pues, as políticas de posto en valor, cando a xente nos damos conta que as pedras sirven para xenerar cartos, pois Amparo, a señora do bar, hoxe fixe unha boa caixa a conta dos cafés. E nesta parroquia hai poca xente, non? Entón, máis o que consumimos nos habitualmente. E en terceiro lugar, e temos unha cosa moi chula na nosa página web, e en terceiro lugar, o patrimonio tamén tira da tecnoloxía. Nos, para estudar aquí, podedesme creer que estamos utilizando programas informáticos que se utilizan en enxeñería. Programas de última xeneración. E isto non o digo para decir, joder, mira este tío como presume. Non, é que non quedas atrás. Aquí non é facer unhas fotos e que ven un señor que sabe facer pues, uns dibuxiños moi, moi bonitos. É que estamos implementando tecnoloxías, bueno, pues ahora estamos en crise, pero en todo caso, nos non quedamos, digamos que como colectivo social máis amplo, non quedamos atrás, non? E todo isto é por ter recursos deste valor. Este é un caso, hai moitos máis. Ben, aquí temos inmensa sorte que habitualmente temos un gran amigo, Xurxo Allán, que veu no periódico que hai 20 días leu a súa tese. Cando falamos de castros, da xente dos castros, se vos poñedes a pensar, que sabemos de fora dos castros? O sea, nada, o sea, os castrexos, pensas un castro, pensate, por exemplo, en Asterix e Obelix, que é máis ou menos do mesmo momento que isto. Pois a aldea dos gaulos, galos en español, en galego gaulos, porque ven do latín directamente, o sea, non é unha licencia miña idiomática, sino que é estrictamente así. Bueno, pois ao redor tiñan un montón de bosque, que era onde cazaban os xabalins, logo estaban os romanos, e depois prácticamente non había máis nada. Quero decir que fora dos castros, coñécense moi poquiñas cousas. E en canto ao tema do mundo simbólico e da religiosidade, aínda sabemos bastante menos. Como sabemos? Pois sabemos basicamente a través de testemunhas escritas que deixan os autores clásicos. Que problema temos con esa xente? Pois temos de varios tipos. O principal é que moitas veces é unha óptica de fora que está deturpada, non? Por exemplo, pois cando Estrabón di pois, que si a xente galaica era atea, que non adoraba deuses. Bueno, pois o que está dicindo que son os bárbaros, igual que cando limpaban os dentes con orines,
Entón, o que intento decir é que esta xente pois, son unha panda de bárbaros porque non son como nos que somos romanos ou como gregos helenizados clásicos, non? Poño por caso. E temos outra fonte tamén de coñecemento que cando as poboacións indígenas se romanizan, cando temos ese mundo galaico-romano, e empezan a deixar aras mortuorias inscritas ou aras adicadas a deidades, pois dicen, pois adicada a deidade que foi. Entón, pois vamos coñecendo os nomes destas deidades deste mundo religioso. Nos aquí, o que ides ver agora, o que tivemos a imensa sorte foi de atopar un santuario que empeza a funcionar en un momento anterior aos romanos e que sabemos que é un santuario polos elementos que o están conformando. Entre outras, a figura desta muller que vai ser a deusa principal que existía no mundo galaico, que con outros nomes existe no resto dos povos europeos que están en torno ao Atlántico e que vai a estar nun gran templo ou nun gran santuario construído na pedra. O sea, que aquí o que vamos a ver é un traballo enorme que fala da importancia que tivo isto no seu día, non? O sea, estamos diante dun monumento que tivo unha trascendencia, cando estexamos arriba vamos a ver mellor, unha trascendencia territorial enorme, moi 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 grande. Ben, e xa para empezar nos metendo na materia. Ben. Esta é a zona de acceso. Aquí temos unha porta, esta abertura de aquí. O que si vos pido é que temos neste momento que deixar a un lado os preconceitos modernos en canto aos acabados na construcción. Nos aquí vamos a ver arquitectura, pero non pensar en arquitectura moderna, romana, medieval. Non, aquí é outra arquitectura. A 20 kilómetros, nos somos a equipa de investigación do Castro das Travesas. O castro máis grande de toda a provincia da Coruña. Máis de 12 hectáreas. Unha pequena cidade. A xente ali facía as súas casas con postes de madeira e pallabarro. Igual que en Alemaña, que teñen un clima máis exixente. Non sin Alemaña. A xente vivía así ben, porque o fagan as travesas, non significa que tal. Querese decir que o tópico aquel das casiñas de pedra é un tópico que se dá para áreas galegas moi concretas, como, por exemplo, a das Rías Baixas. Pero no resto do país, este tópico non funciona. E ese humo. Entón, que tendo ali as travesas que fan con postes de madeira e pallabarro, o sea, en arquitectura que non é pétrea, aquí sí que traballan en pedra, tamén nos está indicando, bueno, pois, o interese tan grande que tiñan neste promontorio. Ben, esta xente non ten interés polos acabados. Eles din, vamos a facer unha porta, e aí temos unha porta. Fan un tallo na rocha e veredes que os lados non están verticalizados. Non pensar que iso é un demérito, en absoluto. A eles valíalle a abertura e fixeron a abertura. Ben, o sistema que temos aquí, o que van a facer eles, igual que en santuarios galos, o sea, da Galia, é o centro, onde está o espacio máis sacro, máis importante, vai estar rodeado por unha serie de elementos simbólicos que van a marcar a introducción, non? O sea, como nos vamos introducindo pouco a pouco nese espacio. Como se marcan eses espacios? Primeiro, por este elemento que temos aquí. Isto é un foso, vese máis. Moi ben, como está cortada aí a pedra, inda quedan o que posiblemente poden ser marcas de cuña de cortar a pedra, e fixadevos que aí, deste lado, pois tamén hai outro corte, non? O sea, isto é un foso. Pensemos que en arquitectura, os elementos arquitectónicos son funcionais, é dicir, unha columna vale para cargar, non? O sea, as cousas teñen unha función resistente estrutural. Si aplicamos ese razonamento aquí, vemos, si este foso fora dun castro, fora para defenderse, que necesidade tes de facelo cando tes a ladeira que cae a picado xusto ao lado? E fixadevos aquí contra as costas. E aí que está a zona chá, porque este foso non continúa para ali. Por tanto, este foso non é constructivo. Este foso é simbólico, xa, si non vale, xa, si non é funcional, o valor que ten é ritual. Claro, como o druida que mandou construir isto, o chamán,
xa non está o señor maior, pois non lle podemos preguntar por que o fixo, non? Pero bueno, certamente sí que está. E está ademais nesta parte do acceso. Ben. Vamos agora a entrar e fixádevos que agora vamos a ter unha perspectiva moi bonita. Vamos a entrar, inda que sexa unha redundancia, por esta porta e fixádevos que máis arriba hai outra porta máis. Mm. Hai dous prismas de granito e simplemente creo que vos fixedes para que teñades en conta que as portas están alineadas. Logo, vamos ver máis sentido que ten. E ora, cando crucemos, vamos ver que detrás destas pedras volve a haber outro foso. O que os franceses chaman enclos rituel. É moi fácil, non? Enclosure en inglés, non? Un encerramento que en traducción galega, ritual, non? O sea, son elementos que están marcando o acceso á zona esta importante. E o acceso que nos vamos a facer agora, non sabemos se había outras zonas, porque isto é moi grande. A finais dos 80 o Concello fixo esta pista, pese as nosas advertencias, fixo esa pista, bueno, e menos mal que nos fixeron máis cousas, non? Entonces non sabemos se había outra, pero nos vamos a acceder, digamos que, polo lado máis sagrado que ten este lugar. Vamos para lá.